A Jaceira do Mundo, Coiro Bello, creo que Jaiteiro do Carreiro, decir todo aquí por a mesma zona da Guardia, para cerrar como broche final a Boalleira, vale? Como ten que ser, o grupo da casa. Si, non me olvido que hai premios. Mira, total, para ir a mirar o Sálvame, non? Estás mellor aquí, sí. Estamos mellor aquí que mirando ali o Sálvame de Luz, non? Hombre, o presentador se sei que é mellor aquel que a que está aquí, pero bueno. Se queredes poñen aquí a merendar tamén, como faen ali nese programa, pero casi que non, Bueno, deixo vos con elas. Podedes seguir bailando.